Boas a todas e a todos. No vídeo desta semana tratarei un tema moi importante e urxente, polo que falarei nun ton máis serio do habitual. E é o proxecto de reforma do Real Decreto 1890/2008, que regula a iluminación en todo o Estado español. Este proxecto de lei, horrendo, contradictorio e hipócrita, que anuncia entre os seus principais obxectivos reducir a contaminación luminosa, logra deliberadamente o contrario, que é incrementar a superficie iluminada en todo o Estado, ameazando sen precedentes a biodiversidade, a saúde pública e a conservación dun ben patrimonial universal como é o ceo nocturno. A primeira incoherencia que podemos atopar se examinamos este proxecto de Real Decreto é que a través das súas 88 páxinas non fala en ningún momento de limitar as emisións de luz globais, tratando únicamente as fontes de luz individuais, cando sabemos que moitas fontes de luz de boa calidade poden contaminar lumínicamente máis que unhas poucas de mala calidade. Se, por exemplo, nun parque substitúen uns farois antigos por outros máis novos de mellor calidade, pero ao consumir menos colocan o dobre ou o triplo, a contaminación luminosa non ten por que diminuir, e de feito, a miúdo aumentará. En segundo lugar, achamos que os límites mínimos de emisión e consumo de luz son moito máis estrictos que os máximos, dotados de numerosas excepcións. Así, por exemplo, está prohibido que se reduza por embaixo dun 20% o fluxo de luz nominal para calqueira punto de luz. Así, medidas como as implantadas nas coñecidas vilas estrelas francesas, que apagan o seu alumeado nocturno en horas de madrugada para protexer a biodiversidade, estarían expresamente prohibidas en España. En tanto aos límites de emisión e consumo máximos, nos que sí se debería de focalizar calquer proxecto de lei que de maneira honesta pretendese reducir a contaminación luminosa, están moi por riba dos científicamente recomendados e presentan excepcións de todo tipo. Excepcións xeralistas, como por interese público, alarmistas e pseudocientíficas, como por seguridade cidadá, ou directamente hilarantes deixando fora do regulamento alumeado ornamental, como é o caso do navideño, ou calquer tipo de alumeado en períodos de gran afluenza turística, permitindo nestes casos saltarse as limitacións de potencia e, ademais, puidendo dirixir a luz directamente hacia o ceo, se o goberno de turno lle sae do carallo. Outro exemplo da exaxeración destes límites máximos podemos atopalo no caso tan nocivo das pantallas iluminadas, para as cales o Real Decreto establece un límite máximo de 500 candelas por metro cadrado, cando a pantalla do voso ordenador ou do voso móvil co brillo ao máximo é dunhas 200 candelas por metro cadrado, é dicir, menos da metade, unha auténtica barbaridade. Países como Chile, que se toman moito máis en serio a protección do medio ambiente en canto a contaminación luminosa se refire, están a impulsar unha serie de medidas que plantexan restriccións para as pantallas luminosas dunhas 50 candelas por metro cadrado, é dicir que o caso español atoparíase 10 veces por enriba destas medidas. Unha das medidas máis aberrantes deste Real Decreto é a iluminación obrigatoria de todas e cada unha das rotondas do Estado español e de todas as súas saídas ata unha distancia mínima de polo menos 200 metros. Segundo estatista.com, en España hai unha media de 591 rotondas por cada millón de habitantes, é dicir, preto de 28.000 rotondas. Imaxinádevos o desastre medioambiental que podería supoñer esta medida.
e máis aínda no caso de Galicia, onde podemos atopar rotondas separadas por moito menos deses 200 metros. Ata o de agora estivemos falando da iluminación en vilas e cidades, mais esta medida que acabamos de comentar sen pés nen cabeza que só atopa xustificación en querer inxectar millóns de euros pola cara á industria enerxética acabará con calquer bloque de ceo escuro que puidera quedar, ameazando gravemente a biodiversidade e provocando que nuns poucos anos non quede ningún reduto do noso país ao que poidamos fuxir para ver a Vía Láctea ou as chuvias de estrelas. Pero isto pódese cambiar, e o noso deber é facelo. Como? Pois presentando alegacións antes do 30 de setembro, día a partir do cal este Real Decreto pode saír á luz con total impunidade. A Agrupación Astronómica IO, a cal pertenzo, elaborou un documento de alegación, expoñendo os aspectos negativos deste decreto, entre os que se atopan os que vos comentei e moitos máis. O único que tedes que facer é copialo e envialo, tal cual ou cas modificacións que se vos ocorran, ao seguinte correo electrónico e co seguinte asunto. Como é moi longo, deixovolo tamén na descripción para que poidades copialo e pegalo. O ceo é sen dúbida o patrimonio universal máis fermoso que temos. Non deixemos que os de sempre nolo quiten para encher os seus petos.